Perdón. Bo días a todos e a todas. Grazas por estar hoxe aquí conmemorando todos xuntos o día do nacemento da nosa querida Rosalía. Este ano, a temática da exposición é a paisaxe na súa obra. Por iso se acompañan os fragmentos dos seus poemas ca natureza que os inspirou, tan importante nas composicións da autora. Non perdades a oportunidade de lelos e observar as imaxes que evocan eses versos. Agora, imos a ler algún deses fragmentos, onde a natureza ten un papel tan importante, unhas veces como símbolo dos seus sentimentos, outras veces encarnando situacións ou persoas. Pero tamén escoitaredes poemas que simplemente nos gustaron, porque nos transmitiron algunha emoción ou sentimento. Paseniño, vou pola tarde calada, de Basabales camiño do meu contento, e en tanto o sol non se esconde, unha pedriña me senta. E sentada estou mirando como a lúa vai saindo, como o sol se vai deitando. Cal se deita, cal se esconde. Mentras tanto corre a lúa, sen saberse para donde. Para donde vai tal solla, si que aos tristes que a miramos, nin nos fale nin nos olla. Que si oirá e se nos falará. Moitas cousas lle dixera, moitas cousas lle dixera. Van pobres e tornan pobres, van sans e tornan enfermos, que, anque eles son como rosas, tratadios como negros. Castellanos de Castilla, tendes corazón de aceiro, alma como as penas dura e sen entrañas o peito. En trós de palla sentados, sin fundamentos, soberbos, pensas que os nosos filliños para servirvos naceron, e nunca tan torpe idea, tan criminal pensamento, corpo en que máis fautas cabezas, nin en máis fautos sentimentos. Que Castilla e castellanos, todos nun montón e aito, non valen o que unha erviña nestes nosos campos frescos. Solo peñosas charcas, detidas no ardente suelo, 3, Castilla, que humedezan esos teus labios sedentos. Que o mar deixou-te olvidada, e lonxe de ti correron as brandas augas que traen de plantas 100 semilleiros, nin árbores que che de sombra, nin sombra que preste alento. Llanura é sempre llanura, deserto é sempre deserto. Isto che tocou, coitada, por herencia no universo. Miserable fanfarrona, triste herencia foi por certo. En verdad, non hai, Castilla, nada como ti tan feio, que aínda mellor que Castilla valerá decir enfermo. Estamos a piques de rematar, pero antes queríamos animarvos a ler a carta que lle escribimos na Biblioteca Rosalía, onde lle contamos os sucesos actuais que estamos a vivir, dende a nosa perspectiva de adolescentes, que lle estamos empezando a experimentar o mundo, e que ela de seguro que non se pude imaginar no seu tempo. Querida Rosalía de Castro, hoxe permíteme dirixirche unhas palabras cheas de admiración e gratitude por todo o que representas para a nosa cultura e literatura. Dende o IES de Becerreá, quixemos conmemorar outro ano máis o aniversario do teu nacemento. Por iso estamos todos xuntos aquí para brindarche un tempo e un espazo que sen dúbida mereces. Limos moitos dos teus poemas, traballámolos na clase e gozámolos nas nosas casas. A túa poesía chea de beleza e dor é unha mensaxe que perdurará para sempre de loita e esperanza. Grazas, non só fixeches unha declaración de amor á nosa terra, Galicia, senón que tamén proporcionaches coa túa obra un reflexo no que mirarnos e recoñecernos agora. A voz das galegas e do noso povo resoan nos teus versos e superan os límites do tempo. Hoxe en día gozamos de algúns cambios que de seguro non te poderías nin imaginar. Conseguimos moitos avances. As mulleres podemos votar e melloraron as nosas condicións legais e sociais, mais quedan moitos avances que conseguir en igualdade de xénero. Tamén agora vivimos nunha democracia que garante os dereitos de todos os cidadáns e non que o pobo elixe os seus mandatarios. Aínda que a corrupción que ti tanto criticaches segue pousada entre os escaños do Parlamento e sentada nos despachos, tamén che diría que vivimos nun mundo globalizado no que é moi fácil viaxar e moverse dun lado para outro, mesmo sen sair da túa propia casa, porque existen as redes sociais. Ai, se vise Rosalía todo o que podemos facer con elas. Con todo segue habendo desaxustes e injustizas
e por iso a xente se ve obrigada a partir dos seus fogares buscando un futuro mellor. Xa me despido, consciente de que non podo expresarme como a ti. Hoxe, cando a nosa terra e lingua seguen a loitar por ser recoñecidas e preservadas, vólvese máis relevante que nunca o legado que nos deixaste. Grazas, grazas e grazas. Con agarimo, as Coruxas da Rebola. Bravo, bravísimo. Esta carta está disponible no blog do ETL. Tamén estarán ali disponibles cancións que fixemos con inteligencia artificial coa letra dos seus poemas. Tamén queremos animarvos a pasarvos polos puntos de lectura que teñen recomendacións das súas obras. E por último, non marchedes en un agasallo, unha pulseira decorada con motivos da súa obra, follas, flores e corazóns. Nada.